O Concello de Ribeira pechou o exercicio económico de 2018 cun superávit dun 1.700.000 euros. Así se deduce da liquidación do orzamento, que arroxa unha reducción da débeda en 21 puntos dende o comezo da legislatura, situándose no 36,4%. De igual xeito, o remanente de tesourería xeral ascende a preto dos 19 millóns, mentres que o remanente axustado para gastos rolda os 7 millóns de euros. Nestas cifras hai que destacar tamén o aforro bruto, que supera os 4 millóns, mentres que o neto aproxímase aos 3. As contas o que veñen a dar é unha idea da boa xestión económica en este concello, a pesar de un momento de crisis, e, sobre todo, pensando que en esta legislatura o que se fixo foi baixar a presión fiscal dos ribeirenses. Recordemos baixadas todos os anos no impuesto de circulación, baixadas para o que é a implantación de novas empresas, ou, como esta última que acabamos de aprobar para o tercer trimestre, baixada da taxa de basuras. As boas cifras permitirán non só seguir reducindo o nivel de débeda, senón tamén incrementar o patrimonio do Concello. A intención do Executivo é destinar parte do superávit á adquisición dunha nave propia para a Brigada de Obras, á compra dun baixo próximo aos terreos da nova comisaría e á compra das antigas naves de Salazón, situadas no entorno do Touro. Estamos a falar de compra de terreos como o que supón a compra de as antiguas naves de Salazón que hai no Paseo Marítimo do Touro, que xa o intentáramos co Ribeira Atlántica, en aquel momento non había dentro de a familia a división da herencia, nestes momentos podemos chegar a un acordo, eso vai a levar a poder ganar un espacio público nun enclave único e aparte poder levar a cabo o que é unha zona de interpretación do que era a industria de Salazón, que xa se pretendía no seu momento dar un pouco máis de pulo a ese paseo marítimo, non? Tamén se acometerá o arranxo integral da Casa de Xuventude.